alerta friol porque arda a capela do San Benito. Por fortuna estades vendo aquí a imaxe do San Benito, salvouse, é un santo negro, por eso está negro, non está afectado polo fume, pero outras figuras tamén as poideron sacar, non así o San Blas, que quedou totalmente reducido a cinzas, Comezaba o lume de madrugada, por fortuna, esta mañá a primeira hora un veciño vio o fume e daba o sinal de alerta. Imos ata o Carballo, aí en Friol, porque María, a tristura nese concello, hoxe total. A pena e a conmoción é total entre os veciños de Friol despois de que esta mañá se declarase un incendio nesta capela de San Benito. Aí estades vendo os cascallos, os restos, a negrura dese incendio que alertaba un veciño a primeira hora desta mañá. E Suso, ti cando chegaches aquí, a capela aínda puideches ver esas lapas, non? Sí. Como foi cando chegaches? Pois cando foi, era para abrir a porta, que claro, estaban aquí os servizos de emergencia, e claro, a porta estaba cerrada, estar as portas cerradas, pois tuveronme que ir a buscar a min para abrir a iglesia. Claro, abriches esa porta que estamos vendo aí no lateral, non? Exactamente. E que foi o que pasou? Como estaba o incendio nese momento? Nese momento que eu abrín a porta, estaba o incendio que tería un metro, máis ou menos, un metro así de altura, así as llamas. Nese momento que abrín a porta, nin que fora gasolina, eso... Claro, que fixo o vento, non? Fixo que se avivaran as lapas. Claro, e además facía algo de vento, a mañá facía algo de vento, pero nese momento que abrín, xa o dixeron os bombeiros. O sea, que eso fai cheminea, o sea, tira polo fuego. Xa pasaron horas desde o incendio, aínda respiramos, non? Ese olor do incendio, e dísme que xa posiblemente saibades cales puideron ser as causas do lume, non? Tedes hipóteses. As hipóteses, eu penso que as hipóteses, para mí, home, non vou dicir que se foi ou non foi, pero non o vin, claro, é unha cousa que non se ve, pero non se pode opinar. Pero, de todas as formas, eu penso que foi culpa de que ambiente o aire, como lle chama, como lle dicimos? Sí, vento. De vento, do vento. Claro, porque había unhas candeas encendidas deste fin de semana que houbo festa aquí, non? Sí, eso estaba todo encendido. Pero vaya, porque eso foi sábado. E pasou sábado, domingo e o lunes. Claro, pensades que o vento puido avivar esas lapas. Exactamente. En ese momento que había unha, sempre deixamos unha ventana así un pouco aberta, esta ventana está aberta esa para ventilación da iglesia, para que esteña sempre, non haxa humedades, nin haxa cousas desas, deixamos sempre aberto eso. Claro, en outras ocasións que estaban as candeas postas nese mesmo lugar, non pasara nada. Nunca pasou. Eu levo nesta iglesia de Carballo, non sei, pero sobre, 17, 18 anos levo na iglesia de Carballo, nunca houve problema. Suso, hai disgusto pola perda desa imaxe? Houbo algunhas que se puideron salvar, pero outra que... Eu penso que a xente debe reconocer que son a pérdida bastante para esta iglesia. Que, o sea, este ano houve moita xente. Hai moitas iglesias que teñen bastante xente, pero bueno, esta polo menos este ano houve moita xente devota aquí a San Benito. E foi unha desgracia, non? Desde logo. Foi unha desgracia, pois unha desgracia para mí unha desgracia moi grande isto. Bueno, unha desgracia que puido ser peor porque as labores de extinción foron bastante laboriosas por parte dos servizos de emerxencia. Isto foi o que ocorreu a primeira hora desta mañá aquí nesta capela de San Benito. Ainda están as causas por confirmar, pero todo apunta a que se puido deber a esas candeas acesas desta festa deste fin de semana, pois con esa influencia do vento. A verdade é que a imaxe é desoladora, un biquiño para todos os veciños e veciñas do Carballo. Por suposto que sí. Bueno, moi